Petanca. Hai historiadores que afirman que este deporte ten 26 séculos de historia. Mesmo lle atribúen un significado relixioso e chegou a ser prohibida a súa práctica en algúns estados, caso de Alemanha. A petanca, é o argumento do Convivir Deportivo desta mañá desde o Centro Cultural e Deportivo Bolos da Carrasca, ubicado nun lugar que é a perla da Costa Máxica, Nigrán, un cadro divino pintado por Deus para disfrute de todos. Saúdo radiofónico, señora e señor ointe. Hoxe coñeceremos a Federación Galega de Petanca. Funciona desde o 1984, o deporte en Galicia desde o ano 1969. E farémolo desde este centro, que tamén coñeceremos datos dos históricos do mesmo, porque hai moitísimas cousas que contar. Un deporte, a petanca, que cada día practica máis xente, e mesmo famosos como Lloris, o porteiro da selección francesa, Zinedine Zidane, o adestrador do Real Madrid, Roberto Carlos e, por suposto, Pierre Casidiagui. Estamos en pleno Val Millor, Nigrán, creado no ano 1836, con escasos 35 kilómetros que ocupan, atención, por primeira vez na súa historia, máis de 18.000 habitantes. É o número 28 de poboación en Galicia. Fernández del Riego, Xurxo Otero, Kevin Presas son algúns dos personaxes destacados, e hai outros, Manuel Lemos, que lle chegou a cambiar nada máis ni nada menos que o nome á Praia de Lourido, hoxe Praia América, a aboa de Miss Universo 2009 e mesmo Carmela Figueiró, a galega máis lonxeva. Mar e montaña, montaña e mar fan deste lugar un enxambre humano onde a actividade deportiva está diversificadísima, en torno a 70 ou 80 entidades de deportes en todo o concello de Nigrán. Por ter teñen ata unha bicicleta do ano 1926 que participou esa bicicleta na rodaxe de Los Gozos y las Sombras, unha bicicleta cedida por Luis Molís. Convivir Deportivo, Manolo Palmeiro no control técnico, falalles Alfonso Pardo, comezamos. Esta temporada, Convivir Deportivo percorre Galicia os sábados a 1 do mediodía. Alfonso Pardo continúa... Estamos no Centro Cultural e Deportivo Bolos da Carrasca, en pleno Nigrán. Evidentemente hai que ser agradecidos, saudar ao seu presidente antes que a ninguén, entre outras cousas por acollernos e do xeito que nos acolleu. Don Álvaro Costas, moi boas. Moi boas. Como está? Aquí estamos. Que fai un señor de Valladares en Nigrán? Bueno, explorando. Explorando. Bueno, este centro ten moita historia. Entre eles, inaugurar aquí a primeira gaita galega. Que é iso das gaitas galegas? Contenos. A festa organizamos xunto con varios músicos de Vigo. Organizamos aquí a primeira festa da Terra da Gaita. A primeira festa? Galicia na Terra da Gaita. Galicia na Terra da Gaita. É un club desde... Aquí hai moita historia, non? Desde cando? Desde o ano 72, sí, 72, podese decir. Está fundamentado nos bolos, pero tamén na petanca. Sí, claro, fundamentouse nos bolos, pero foi minando nos o tema da petanca e pois mira, estamos aí competindo a nivel nacional con calquer, pode ser con calquer equipo. E vostede máis feliz aquí que en ningún sitio, non? Sí, por suposto. Aquí hai moita historia. Bastante. Algúnha anécdota interesante? Ten isto máis historia ou cine do Imperial? Bueno, cada cousa no seu sitio. Cada cousa no seu sitio. Por aquí pasou xente, moita xente, non? Sí, moita xente. Moita xente. Xente que non salía incluso do seu país. Que lle gusta máis, a petanca ou os bolos? A petanca. Porque os bolos son nosos, a petanca máis ben é provenzal, é francesa. Sí, bueno, xa, pero... Pero tamén lle gusta, non? Pero a petanca move moito máis que os bolos. Bueno, saudamos xa ao presidente da Federación Galega de Petanca, don Xosé Lois Simoes. Que tal, presidente? Boa tarde. Como estamos? Pois moi ben. Por fin, non? Sí, despois de casi ano e medio, ¿no? Desde decembro de 19. É que claro, xa non nos acordábamos de cando quixemos facer o programa en Nigrán, pasaron, claro, que este maldito andazo que non nos deixa, pero por fin a ver se nos deixa un pouquiño respirar. Bueno, vostede, cantos anos leva como presidente? Pois agora fan 9 anos. 9 anos. E 40 xogando a petanca. Sí, este ano 41. Algo de petanca ten que saber, non?
pouquiño. Un pouquiño. Me queda moito que aprender Bueno, todavía. din os historiadores 26 séculos de historia, no século VI os gregos xa xogaban cos croios, eso despois foi, digamos, evolucionando a formas máis esféricas, foron condicionando este xogo. Galeno, que era un médico da época, dixo que tiña efectos saudables. Sí, claro, non vamos a negar. Sí? Sí, e ademais eu creo que ademais une distintas, digamos, edades, es decir, que calquer rapaz pode competir con seu avó, con seu pai, facer equipos é dicir que as edades aquí non se teñen en conta, incluso con distintas capacidades. Os gregos primaban a forza, os romanos a habilidade, e foron os que inventaron o boliche, porque ata os romanos non existía boliche. Bueno, realmente o xogo como tal se descubre, ou ben procede do xogo provenzal en Francia en 1907. Sí, señor. Durante, bueno, as bolas en principio eran de pedra, despois foron de madeira, antes de chegar as de bronce e aceiro, e agora creo que son metálicas, non? Sí, en todo caso son metálicas, distintas metálicas, e hai dous tipo oxidable e acero inoxidable. Erasmo chamáballes globurum no seu momento. Durante as invasións bárbaras as bolas entraron na linguaxe corrente da Idade Media, despois un autor inglés, o Dr. Bryan, sinalou que a paixón polas boleiras entra en Alemanha, onde incluso, ollo, tiveron un significado religioso, e en Inglaterra, que eu dicía ao principio, e é un erro, en Inglaterra Enrique III viuse obrigado a prohibir a práctica deste deporte. Eso sabía o presidente, Sí. que mo contou vostede. Sí. Acórdase ou non se acorda? Sí, pero quero decir que moito destes casos eran xogos de bolas sin ter en claro como eran as reglas e demais. No século XVI os reis Carlos IV e Carlos V prohibiron o xogo por ordenanza e decreto, e habrá que esperar a todo XVII e a Enrique de Turenne para que se levante esta prohibición. En Madrid, un tapiz no Palacio de Escorial amosa un cortesáns do século XVIII competindo con bolas de man, e no XVII os ingleses practicaban o xogo sobre céspedes especiais chamados bowling greens, termo que en Francia se convertiu nos bullings. As bolas enorgullécense sempre de ser un enfrontamento pacífico. E que hai unha anécdota que vimos moi bonita, houve unha partida de petanca onde houve 38 mortos e 2.000 feridos no ano 1792. Vostedes sabían esta anécdota? No. Pois é verdade, porque o que xogaba as petancas debía ser como a min, e había, preto, era cerca dun convento, había un depósito de municións, e deronlles aos depósitos, toupou todo, e aquelo foi a repanocha. En todo caso, que quede como anécdota, e a finais do 19, principios do 20, o xogo provenzal, tal e como se coñece hoxe, que aí, presidente, onde podemos decir que nace a petanca, tal e como a coñecemos hoxe. Sí, nace do xogo provenzal, bueno, hai dúas teorías, non? Que pode ser alguén que tiña pois certas doencias e non podía moverse, porque o xogo provenzal é con certo recorrido, e retou outro deportista en facer cos pés xuntos. De aí procede un pouco a petanca. En efecto, porque no 1910 Ernest Pitiot organiza en La Ciotat o primeiro concurso oficial. A partir de aquí xa non tivo, nunca máis foi reprimido. Tratábase de tirar unha bola o máis preto posible dun obxectivo que era a petanca. E todo nace porque hai un señor que quedou sen pernas, amputado. Sí, é outra versión. É outra versión, entón, para que pudera practicar deporte na circunferencia, e dai nace a petanca. Bueno, son 4 ideas, porque claro, se nos poñemos a historiar sobre a petanca, presidente, igual nos perdemos. Isto, 4 ideas, dicimos, da petanca a nivel, digamos, a nivel mundial. O que nos importa aquí, evidentemente, a nivel galego. E en Galicia, digamos, que a primeira aproximación coa petanca no 1969. No, bueno, temos referencias, e que además eu pertenecía nese club, que era o Club Petanca Alcázar, que xa ten de marzo do 68. Do 68. Bueno, un ano antes. Un ano antes. Daquela, dependían vostedes da Federación Galega de Bolos, de Birlos. Sí, o que facía referencia é que en 1969 é cando xa os clubes que sabían naquel momento intégranse na Federación de Bolos. Vale, en ese ano, e gracias tamén a chave, ¿no? Porque naquel momento había un montón de peñas de chave que estaban bastante ben estructuradas e organizadas, donde había competicións e demais. E despois, por o que eu sei, este mismo Lopo, que foi o presidente de Bolos, mirou en Cataluña como xogaban a petanca e un pouco aproveitou a amistade que tiña con xente da chave e empezou a introducir o xogo como tal. E bueno, enseguida colleu bastante, digamos, énfasis e interés nos deportistas de chave, e a partir de aí, claro, enseguida
enseguida se estendeu gracias a esa estructura que había xa cas peñas de Chao. En 1984, por fin, nace a Federación Galega de Petanca. Sí, primeiro se constituye a española e logo... 1907, creo que... 1907 chega a España, creo, por primeira vez. A España non sei, pero creo que hai referencias de campeonatos de España sobre os 64, 65, pode ser. Agora mesmo teñen vostedes cantos clubs hai en licencias en Galicia? Baixaron un pouco, non? Baixamos en torno a un 20%. Por certo, que antes facíamos referencia ao primeiro presidente Servando López. 40 clubs, 670 licencias. É curioso, presidente, isto hai que solucionalo. Xa nos encargaremos desde Convivir Deportivo, porque por os datos que posuímos, hai clubs nas 3 provincias galegas, menos na Ourense. Que lle pasa a xente de Ourense, ca petanca? Sí, vamos a ver. Sí que me ten chamado de algúns sitios, Rúa de Petín e outros, que están interesados en ver, pero de momento non... Pues vamos a montar un programa na Rúa de Petín. Pois veña. Xa está. Xa está. Ten que vir a Rúa de Petín, Non hai ningún problema. Non hai ningún problema. Bueno, para sacar, digamos, abraimos o que é o xogo en sí, pero, a petanca xeralmente a xente asocia coa xente maior, non sei por qué, porque, non sei por qué, a verdade é que non sabemos moi ben a razón. Aquí rómpese todos eses esquemas, porque temos connosco nada máis ni nada menos, non sei, é nigranesa, creo, non sei, Uxía López. Hola, Uxía. Boas tardes. Tes 67 anos, non? Efectivamente. Efectivamente. Estás xa xubilada. Sí, retirada. Uxía, cantos anos tes? Teño 17 anos. Eres de Nigrán? Non, son de Vigo. Eres de Vigo. Sí. Que prefires, Nigrán ou Bayona? Non contestes. Eres de Vigo. Por que te metes en Vigo na petanca? Porque dende pequena meus pais sempre xogaron a petanca, meu pai actualmente segue xogando. Eu cando nacín, pois, estaba todos os días na petanca, entrenando, vendo, entón, de moi pequena, como que foi o deporte que se me inculcou. E xa cando tiña máis uso da razón, igual con 7 anos, 8, xa empecé a coller bolas, e ata hoxe en día. E o que estás facendo, representas a Galicia por aí adiante, non? Sí. É fácil xogar a petanca? Non. É difícil, non? Sí. Forza, habilidade, destreza, concentración. Sobre todo, eu creo que cabeza. Hai que manter moita calma e os nervios poden xogar malas pasadas. Adestras moito? Cando podo, sí. Cando podo e teño tempo, pois gustame moito ir un día ou a fin de semana, sobre todo porque pola semana cos estudos todo é máis difícil, pero sí que me gusta e cando podo, sempre vou. Que é o que máis che gusta do deporte este? Pois eu creo que as competicións, viaxar porque coñeces a moita xente, faz amistades, pois se hai un torneo en Barcelona, logo invitanche a Barcelona, e logo ven o de Barcelona, sobre todo iso. Lígase moito ca petanca. Esta pregunta é absurda dun absurdo. Uxía, a todo isto, da Liga das Comunidades, representas na Liga das Comunidades a Galicia, non? Sí. Que é iso da Liga das Comunidades? Bueno, a Liga das Comunidades Autónomas, non? Sí. E que tal? Ben, ímos ali e pasámoslo ben, sobre todo disfrutar. Eu estive vendo a Yolanda Matarraz, sabes quen é, non? Sí. A Messi túa, non? Efectivamente. Esa señora é galega, perdón, é española, pero vive en Francia. 5 veces campeona, nada máis e nada menos do mundo. Sí. Tela con él. Ti sabías que Zidane xoga a petanca? Pois non, a verdade é que non. E Casiriagui? Tampouco. Na boda esta, eu creo que era en Mónaco, non sei. Pois na boda é Roberto Carlos. Pois non tiña coñecemento. Bueno, pois a ver se despois aquí eres capaz de que o alcalde xoga a petanca e máis o xefe de servicio de deportes de Vigo, vale? Intentaremoslo. Imos agora un pouco cas regras. Facemos un alto da Federación Galega en canto a Galicia. Presidente, hai que solucionar o de Ourense. Si podemos, de verdade, dicimos yo, sabe, aquí hai persoas que saben que o que queda, porque queda grabado, estará nos podcasts. O reto está, si sigue Convivir Deportivo, imos a Rúa de Petín, organizamos un club en Ourense. Non hai ningún problema. Póñase en contacto coa xente ali, levamos a Uxía, se necesario, e facemos un club en Lugo, que tal? En Lugo, pois actualmente hai 2 clubes na mesma capital, ali no Parque de Milagrosa. Ajá. Vale, iniciou con un, pois ahora xa hai 2 clubes e teñen xa un número importante de licencias. E é bastante reciente, porque o Lugo creo que este sería o terceiro ano, e sí, levan 2, 3 temporadas.
Igual que na Coruña tamén é bastante iniciado, é dicir que hasta fai pouco só contábamos na provincia de Pontevedra, que máis ben era Vigo e a súa comarca. E, bueno, agora sí que bueno, hai un gran interés na zona de Coruña e Lugo, e incluso algúns máis na zona de Lalín, que incluso temos unha Liga Norte motivado a esta creación de novos clubes. Pois imos agora falar un pouco do que é o xogo. En que consiste a petanca, que é isto da petanca, como se xoga, que clases de xogos, cales son... En que consiste, claro, porque non todo ten o seu intríngulis, porque pode ser, tanto se pode practicar a nivel de amizade, de xogar un partido de petanca uns amigos, como a nivel competitivo. E hai moitas clases de modalidades, o xogo, como se xoga, como é isto do boliche, que é o boliche. Vamos a falar un pouco de todo iso, e despois tamén entraremos coas dúas, porque, presidente, ten vostede a representación municipal e autonómica con vostede, o seu carón, unha a dereita, outra a esquerda. Sí, sí. E ainda encima no Centro Cultural e Deportivo Bolos da Carrasca. Ten tela, Sí. Seguimos con Vivir Deportivo. Estamos coa petanca e agora entramos no que é o xogo en sí. Que é a petanca, como se xoga, que modalidades hai e cales son as súas principais regras. Convivir Deportivo, con Alfonso Pardo. A ver, presidente, modalidades e categorías. Os equipos formanse en individuais, tete-a-tete, dirían dupletas e tripletas. Isto está correcto? Sí. Sí, en tripletas, pois cada deportista ten 2 bolas, en dupletas cada deportista xoga con 3 e en individual con 3 bolas. Categorías infantil, juvenil e senior. Hai categorías infantil, juvenil e senior, correcto. Bueno, é sub-23. É sub-23. Non che digo eu que é sub-23. Vamos a anotar. Modalidade... Sí, é recente. Modalidades... Moda sub-23, pois isto é algo que creou o novo presidente da Federación Española e fai, pois, levamos, creo que son tres temporadas. 3 temporadas. Podemos interpretar... É correcto que se pode interpretar como un xogo ou un deporte? Ou as dúas cousas... No, é un deporte. No, digo, sí, evidentemente, pero como un xogo e tamén como un deporte. Sí, como fútbol. Porque podes ir xogar, exactamente, así, podes ir xogar solteiros contra casados, por así decirlo, e podes xogar simplemente un partido de barrio. Do que lemos, din que o máis admirable da xente da petanca, agora tamén lle preguntaremos a Uxía, é o respeto que vostedes teñen polas regras do xogo. Bueno, evidentemente sí que hai... O importante é... Hai moita xente aquí que se ríe, non sei. Si no, quero decir, si todos temos respeto polas normas e regras que temos para xogar, evidentemente a convivencia será moito mellor e os árbitros tendrán menos traballo. Vostede é árbitro, non é, non? Sí, tamén. Tamén é árbitro? Tamén. Uxía, a que dis desto ti? De que sexa árbitro? Sí. Pois eu, a verdade, nunca o vin de árbitro. A mí nunca me arbitrou. E que tal os árbitros da petanca? Ben, os árbitros da petanca? Sí. Hai de todo. Hai de todo, non? Hai de todo. Hai de todo. Pero, oiches, que por certo aquí que poñen a pasta son os patrocinadores, non os petanquistas. Está ben dito, que? O petanque... Sí, no, está ben. Está ben dito. Bueno, Francia é grandísima potencia. Imos ao xogo, Uxía. Como se xoga a petanca? Quen lanza o boliche? Pois depende do equipo. Temos que nas tripletas pois hai 3 posicións. Temos o arrimador, o medio e o tirador. O medio é como que fai un pouco de todo, pois se necesita arrimar, arrímase, se necesita tirar, pois tírase. E o boliche eu creo que depende, porque é máis importante tirar o boliche o arrimador, porque é como que o pon onde quere e onde necesita, porque o tirador moldease e adáptase á situación, pero eu, pois, cando xogo, normalmente, a mí non me gusta tirar o boliche personalmente. Non, eu prefiro anotar. Os puntos. Por certo, que temos aquí o dato. En España xurdiu en efecto no 1907 o xogo da petanca. Hasta agora sí, claro que a memoria me convence, pero en efecto no 1907. Que é o boliche? O boliche, pois, como definirías? Pois é como unha bola pequena de madeira
o arrimador pois ten que lanzar a bola e arrimarse o máis posible, pois esa anulase a man porque unha partida pois é de mans, é dicir, tiras o boliche para un lado, xoga todo o mundo as bolas e logo, pois, cando se acaba, vemos quen ten un punto, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ou que sexan, e volvese para outro lado. Pois iso. Practicas en toda clase de terreos, normalmente zonas chás, areosas e todo isto, non? Sí. Teñen que ter unha serie de condicións. As pistas tamén teñen que ter uns metros, 15 por 4 como mínimo, mínimo 12 por 3. Sí. Más o menos, ¿no, presidente? Sí, 12 por 3 y en competiciones nacionales e internacionales 15 por 4. E as bolas metálicas non poden ter nin chumbo nin area, cunhas estrías que debuxan toda a súa contorna, aproximadamente 70,5-80 milímetros e de peso que pesan entre 659 e 800 gramos. Uxía, Sí. para pegarlle isto xa hai que aguantar, non? Tes músculo, non? Bueno, un pouco, supoño, non sei. Porque o boliche é moito máis pequeno, ten aproximadamente 30 milímetros, presidente, máis ou menos. É que é de 30 milímetros de diámetro e de madeira e, bueno, lo pode ser sintético tamén. E logo o peso debería estar comprendido entre 10 e 18 gramos. Bueno, como se xoga a petanca? É dicir, lánzase o boliche, pero estades nunha circunferencia, non? Uxía? Si, hai que estar dentro dunha circunferencia e os demais xogadores, o que non tira, ten que estar detrás do boliche. Detrás do boliche. Sí, que é a regla. E tamén há unha regla da outra circunferencia, se hai máis dunha, ou non? Ou só hai unha? Dun círculo, Sí. só hai unha. Só hai unha. Sí. E aí tens que estar ti. Sí, o que vai tirar. Exactamente, e vas tirar. Entón, os lanzamentos poden ser de varios tipos. E que sodes, con perdón, é un deporte medio, con perdón, medio cabrón, porque, a ver, hai o de aproximación ao boliche, o de tiro e o do carro seco. Porque podedes tirar ao contrario, para que non se acerque, non? Sí, o contrario, tens que tirar a bola do contrario para quitarlle o punto. Para quitarlle o punto. Claro. Sodes uns cabros. Ese mola, choque. Eu arrimo mellor. Aí ti arrimas. Sí. O presidente, vostede ten que aramar polo rival, non? Bueno, quero decir que en todo isto hai moita estrategia e non só é tirar as bolas do contrario, sino tamén onde posicionalas e demais. E eu claro que normalmente xogo tiro e de feito son o actual campeón de tiro. Anda. E que iso do carro seco? Carro seco é cando lle pegas a bola do adversario e a túa queda no seu lugar. E a de apoio? De apoio é cando desplazas unha bola do contrario. Ajá. A hora de valorar, aí van os xuíces, non? Hai que medir a que quede máis cerca da boliche. Cando se ten dúbidas, si vai o árbitro Cando hai ou que mide o xogador. Non se pode tocar a bola hasta que se mida, non se poden levantar ni tocarlle. Non. Bueno, hai excepcións, porque se ti queres medir, hai dúas bolas pegadas, se ti queres medir a que está atrás, pois hai que facer aí experimentos e malabares para non movela, pero eso é mellor que faga o árbitro, para non liala. Ai, sí. Claro. Quen gaña a partida, presidente? O primeiro que chega a 13. A 13 puntos. Ou se é por tempo, o que ten máis puntos cando finaliza o tempo. Pode ser por puntos ou por tempo. Sí. O habitual sería que fora a 13 puntos, pero que a veces, pois por situacións dos campeonatos, por exemplo, de España e demais, cos horarios de hoteles e demais, o que fan é estruturar por tempo. Lemos tamén que este deporte está relacionado co curling, que é un deporte sobre xeo de orixe escocesa. Vostede sabía... Podían practicar en xeo? Sí, pero no, quero decir, sí é similar, pero o orden é distinto. Home, claro, pero semellante, algo semellante sí. É aproximarse a unha referencia. Manuel Romero, Javier Ortiz, Enrique Gómez, 15 niños, tan só. Sergio Rodríguez, 23 anos, estamos falando do ano 2000, de xogadores que destacan, e Yolanda Martínez. Estos son os máis importantes agora mesmo ou quedanos algún Messi por aí ou algún xurxotero da vida? Sí, hombre, temos a un montón de xente nova xa apretando fuerte. Seguro? Seguro. Arrimador, medio tirador. Isto está ben dito, Uxía? Sí. Que é un arrimador? Pois o arrimador é o que tenta pegar o máximo posible a bola ao boliche. E o medio? O medio, pois é o comodín, por chamar de alguma maneira. E a tirador? Pois o que intenta quitar as bolas do contrario. Pero isto, se vas a nivel individual, tens que facer un pouco destas cousas. Sí. Se des por equipos, se forades por equipos, na tripleta, por exemplo, ti que eres? Eu, arrimadora? Arrimadora, normalmente. Ti eres arrimadora. Sí. E a presidente, vostede é tirador?
No, bueno, hai que adaptarse. Adaptarse. E hoxe en día non se limita solo a eses 3 postos concretos. Quero decir que se ti queres facer un equipo potente, máis ben tenden a ser medios tiradores xa. Quero decir que calquera pode cambiar a posición en función das circunstancias da partida. É dicir, que se alguén non está acertado, poden cambiar. Quero decir, o que se busca é un xogador que sea completo. E nos equipos que se mandan a selección e demais, tamén se busca un pouco que teñan esas habilidades, que non se pode centrar solo en arrimar ou solo en tirar. Oxía, por certo, sabes que hai un país en Tailandia que é o único no que, bueno, é un país no que prácticamente como un denominador común, por así decirlo, que as mulleres teñen que xogar a petanca? Pois non sabía. Pois xa sabes, Google, cagará, vale? Tailandia, Tailandia. Sí, é un país que ¿ves? está en auge. O presidente sabio todo. Sei bastante. Hai que collelo en algunha. Que non me parezca. En Tailandia é un dos países que nos campeonatos do mundo está facendo bastante. Sí, pero Francia é Francia, Evidentemente. Estamos Henri falando Lacroix, 7 títulos do mundo, ¿no? E os que lle virán. Evidentemente. Porque aquí poden xogar desde os 12, non hai idades. No, e para estar a un alto nivel se pode estar hasta unha edad, digamos, certamente avanzada. Así das reglas xerais da petanca quédanos algo, Uxía, se ti estás escoitando a radio, tes 17 anos, cando poñas os podcasts, porque agora todos vedes series, debedes escoitar a radio, que por eso mola que xogues a petanca, de non tanto rollo, bueno, non vou dicir destas cousas. Ti imagínate que estás oindo a radio e di, bueno, quédame claro, que é o que non queda claro? Eu creo que para comezar así está ben. Logo xa tens que ir lendo o reglamento, bueno, claro. pero eso xa máis de cara a competicións. Cal é das reglas que hai da petanca? Ao momento teños aquí, o que pasa que se non metémonos das reglas que hai na petanca, cales son as que máis che custa cumplir? Pois non sei. Eu creo que ningunha. Ningunha. Non sei, igual situarme a veces na pista por se molestas o contrario, ou non moverte porque hai xente que lle molesta que te movas, entón tens que estar quieto porque perdes a concentración. Entón igual a posición na pista pode ser a máis difícil. E recuperar a posición e todo iso despois do tiro, non? Sí. Tirades, canto tempo tedes? Pois, se por tempo, 30 segundos. Entre tiro e tiro? 70 segundos. O tempo é dun minuto. É dun minuto? Sí, o tempo que dispón cada deportista para xogar, desde que finalizou o tiro anterior, é un minuto. Digo que a posición e todo eso, o corpo hai que mantelo un pouco, aínda que, bueno, vostede está un pouquiño como a mí, pero quero decir que hai que manterse, non? Porque pode coller posturas un pouco complicadas. No, o xogo como tal non ten que unha posición complicada, o que hai que adestrar e hai que meterlle horas. É dicir, que para salir un bo deportista, se non lle dedicas tempo, ao final, nada. Evidentemente, a min, digamos, o que me queda é o rescoldo de haber entrenado durante moitos anos fai tempo. E entonces, bueno, hai certa práctica. Prohibido mollar as bolas, os pés dentro da circunferencia, para medir un tanto poden desplazarse as bolas, non se poden coller as bolas ata que a partida remate. Estos son normas que van a misa, non? Sí. E máis non son crego. Isto é así, Uxía? Sí, no, hai cambios, sí. A ver, pues para eso está o presidente. Quero decir, o de mollar as bolas, eso xa non Ahora podense mollar? Sí, e cando chove, que faz? O sea, quero decir, xa se mollan, non? Eso foi, xa está suprimido no reglamento deste ano. Ajá. É unha das normas, bueno, é que cada certo tempo hai van cambiando certas cousas, e este ano o último foi, quero recordar que foi no 2007, e ora no 2021 pois hai outra vez cambios. A máis dun metro de todo obstáculo na circunferencia, o que decías outro antes. Cambio. Tamén se cambiou isto? Xa non vale para nada, non sei que estudiamos. Claro, que non te actualizan. Si eso que tes Google. Vamos a mí. Ahora é un medio metro. A ver, por lanzamentos, Uxía, para un xogador de petanca. Preparación, xiro de pulso, brazos tirados, recuperación de postura e lanzamento. Estás de acordo? Ti vas a estar, pero o presidente non. Non sei. Non sabes? Eu, iso de xiro de pulso... En galego. Sí, xa, pero non... Que? Non fai falta xirar? Home, eu...
Sí, Non sí, sí sei. que se xira. Xira, Quer decir, a clave está no pulso, Claro, no? claro. Darlle retroceso a bola hacia atrás. Sí, sí, no, sí, eu sei, no, xoga a petanca todos os días. Sí, sí, pero campeón de tiro son Ay, eu. bueno, media hora de Convivir Deportivo. Pues esta é a petanca. Uxía, mil bicos, mil grazas por estar con nos que seguiremoste. E xa hai que ir a Vigo, porque eres campeona do mundo, pois ímonos a Casa do Deporte en Vigo e facemos un programa. Xa podían ser de outro concello, non sei, de outro concello, en fin, porque así vamos xa máis rápido. Porque así non nos salimos de Vigo, Coruña, Santiago, etc. Moitas grazas por estar connosco. Queres algo máis? Non, gracias Saudar a a vos. papá, mamá, amigo, amiga? Sí, un bico a todo o mundo. A todo o mundo, a teus mundo. pais. Na casa creo que eres un pouco desordenada co armario, me dixeron. Non, é mentira. A min dixeron iso. Non, non é mentira. Seguro? Seguro. Que eres unha chavala encantadora e que vas para a veterinaria. Para veterinaria non creo. Seguro? Seguro. Sigues estudando, non? Sí. Que vas a hacer? Traducción e interpretación. Anda, cantos idiomas vas falar? Pois todos os que poida. Galego, inglés, Francés, francés, francés sabes? Perfecto, ben vida. Inglés tamén, non? Sí. Vale, vale, de inglés non falamos. Un bico e gracias por estar connosco, Gracias a vale, vos. Xía? Bueno, dámoslle un aplauso, que os poucos que estamos aquí, vale? Gracias, Xía. Media hora, Convivir Deportivo. Acompáñanos o alcalde de Nigrán. E además, caso curioso, porque en Convivir Deportivo suceden cousas. Tamén nos acompaña o xefe de Servicio de Deporte da Xunta de Galicia. Xa ten estado noutros programas, pero é que o alcalde de Nigrán dase unha casualidade que casi fomos colegas de facultade. Polo tanto, falar con historiador, xeógrafo, historiador da arte de Galicia, pois a verdade é que non é doado. A verdade é que non é doado, porque o sabe todo, absolutamente todo, do seu concello. Convivir Deportivo, Alfonso Pardo. Don Juan González Pérez. Que tal, alcalde? Pois moi ben. a Como verdad. estamos? Aprendendo moito de petanca, porque teño mirado moito campeonato de petanca, sobre todo aquí na Carrasca, bueno, creo que casi no único sitio que teño mirado, pero moitas cousas que cando son os campeonatos estás ali simplemente mirando, pero que ahora te das conta Do de que complicado detrás que é. de lanzar a bola Home, claro. hai moito máis que lanzar unha bola. Bueno, alcalde, Nigrán, é vostede un afortunado, bueno, a xente que vive Nigrán, toda esta costa maravillosa. Eu antes dicía o titular de Nigrán, antes de nada, debe ser a auga da Ponte da Ramallosa, porque por primeira vez na historia superan vostedes os 18.000 habitantes. Pois sí, aparte deste ano 2021, bueno, creo que todas as circunstancias fan que a xente lle acabe tirando moito vivir en un lugar como Nigrán e como outros concellos que hai por suposto alrededor de Nigrán. Non somos nin o único nin o mellor, pero somos, como decías, un lugar privilexiado. Temos a natureza en riba nosa, temos tamén, de verdad, unha gran cidade moi cerca de nós, e iso tamén é algo positivo. E despois, bueno, temos a suerte en Nigrán tamén de que a economía entre o que é o turismo, o que é a playa, o que as vacacións en Nigrán, a hostelería, pois temos tamén un polígono terciario que está funcionando moi ben, está facendo que se asente población en Nigrán. Pois sí, superamos os 18.000 habitantes por vez na historia en este ano 2021. Francisco Fernández del Riego, que quede claro que era Lorenzá de Lugo, eh? É Lorenzá. Vale, era Lorenzá. Vale, que quede artífice da Editorial Galaxia, fillo adoptivo. Non sabe cantos fillos adoptivos teñen en Nigrán agora mesmo? Non sei, pero como teño aquí o presidente da Federación Galega que sempre corrixe todo, mellor sabe. No. No? Neste caso, no. Creo o grupo Nós, un país e unha cultura. A idea de Galicia, os nosos escritores foi o seu discurso, bueno, de CD os libros, está a biblioteca no Museo Francisco Fernández del Riego en Vigo, medalla de ouro de Vigo, medalla Castrao, sen dúbida é insuperable. A nivel deportivo, evidentemente, ainda non apareceu ninguén que superara a Xurxo Otero, porque ten tela o de Xurxo Otero, nada máis ni nada menos. Eu creo que a nivel deportivo colocou que se entenda, colocou a Nigrán no mapa. A verdade é que sempre que escoitabas na televisión ou na radio falar de Xurxo Otero, chamábanlle o futbolista de Nigrán. O futbolista de Nigrán. O outro día, por certo, vendo o partido do Celta, tamén me gustou moito porque Kevin Vázquez tamén dixeron o futbolista de Nigrán, sí, había outro de lateral en Nigrán que era Xurxo Otero.
que ahora temos Bueno, a Kevin Vázquez. escoita máis a Radio Galega, porque eu a Kevin fixenlle 19.000 partidos no Celta B e sempre de Nigrán. Porque para mí Nigrán, alcalde, que con Xurxo Otero, que Xurxo Otero colocou Nigrán no mapa. É que é o que hai, é o que hai. É que Kevin Presas vai camiño do mesmo. E é bonito que o digan. E además, debutou no 2018, además Kevin Presas co Celta. Brais Fernández, actor, aquí teñen de todo. Brais Fernández, actor, aínda que naceu nas Canarias. Si, é máis desconocido, a verdad que cando me enterei que nunha entrevista na televisión, nunha entrevista na televisión, Brais F, dixo que a mí que empezaron a chamar todo o mundo, dixo, no, yo soy de Vilariño, de un sitio que se llama Vilariño, mis padres son de Vilariño, e eu de pequeno iba andando a comprar o periódico e a comprar o pan a Ramallosa. Bueno, a partir de empezou a chamar todo o mundo, eu non tiña ni idea quen era Brais F, agora sei quen é Brais F, e sí que creo que vive na Rioja, pero sí que é de ascendencia. Seguramente que o Xea o viu en algunha das series, porque Orígenes Extraños é unha película que fixo co tamén actor galego Javi Rey, que Javi Rey é de Noia. Doña Celia Acuña Costas, sabe vostede, alcalde, quen é? Bueno, doña Celia é abuela de unha persona que foi Miss Universo, unha rapaza, Estefanía, creo que, sí, Estefanía, sí. Que foi Miss Universo. Bueno, Celia é unha muller que xa morreu, o abuelo non, o abuelo aínda vive, Emilio, vive aquí, sí. Emilio, sí, o señor Emilio, que aparte ten familia aquí na Xunqueira, na Ramallosa, e foi Miss Universo e fai, non sei, pode que 10 anos, e fai 10 anos viu ela aquí cando era Miss Universo e se montou un tremendo revuelo. Carmela Figueiró, 113 anos, 209 días, era a persoa máis maior de España cando faleceu, puxeronlle unha rúa. Está Luis Molet, que no 1926 tiña unha bicicleta que le coruñés e cedeullela tamén ao Concello. Idade de ferros petroglíficos en diversas parroquias, un monumento universal en Panxón, un arco visigótico, declarado monumento universal, alcalde, que coñece perfectamente. O ponte da Raya Malleosa, 10 ollos, a imaxe de San Telmo, e aí chamanlle a Ponte da Fertilidade. Eu por eso lle dicía, entre a Ponte da Fertilidade e os bancos da amizade, en Nigrán nacen nenos e nenas. Bueno, eu vivo en riba da ponte, só teño un fillo, o sea que moita fertilidade non, pero bueno, sí que aí hai unha tradición, unha lenda que, bueno, a veces se cumpre, outras veces non, unha lenda da fertilidade. Bueno, eu son padriño de Río. Importantísima recuperación da arquitectura civil, Castro de Torroña, Torre de Méndez, o monumento da Mariña Universal, 25 metros de altura, en Chan de Brito, nada máis e nada menos que 40 especies catalogadas de aves e 2.000 plantas. Bueno, plantas aquí temos por todos lados. A verdad que hai que reconocer que temos variedade en todo o concello de plantas, de aves e de natureza. Famoso en Paixón a volta dos 9, bueno, da Guerra Civil, dos libros. Hai moi pouca documentación, evidentemente, sobre o Val Miñor, pero Jorge de Santiago e Gómez escribe que Panxón ten orixe nos povos gregos. Bueno, eu pásame como Uxía, daquela non andaba por aquí. Non vivía e non teño, son novo como ela e non temos, verdad, tanta memoria, pero bueno, seguramente que... Di este autor que Panxón vivía de Panjonio, colonos gregos da Asia Menor. Piteas, famoso explorador navegante que estivo por estas costas no século IV, por Nigrán pasaron todas as tribus. Bueno, visigodos, romanos, visigodos. En o século XVIII este territorio incluíase nas xurisdiccións de Priegue, con señorío de conde do mesmo nome, de Paixón, con señorío de Mosteiro de Olla, e de Bayona, con señorío de Realengo. Nos inicios do XIX formanse dous concellos, Panxón e a Ramallosa. Non existía Nigrán aínda, bueno, alcalde. Bueno, pouco a pouco. Aínda non existía vostede. Non existía, pero era da Ramallosa. No 1836, pois crease xa o Partido Xudicial de Vigo, co Concello de Nigrán, xunto cos de Vigo, Bayona, Bouzas, Lavadores, Gondomar, pero o de Nigrán curioso, porque históricamente mantén as mesmas parroquias que desde a súa creación. Bueno, logo, a nivel deportivo, bueno, o da bicicleta dixémolo. A nivel, cantas entidades deportivas poden ter agora mesmo en Nigrán? Bueno, a verdad que hai multitude de deportes, multitude de deportistas. Antes falábamos de surf sotero, pero hai campeóns de España, campeóns do mundo en moitas modalidades. Lóxicamente o surf é un dos orixes, algo que é máis moderno, pero que porque bueno, é de casi finales do século XX, pero é algo que a natureza de Nigrán pois nos fai que seamos
xunto con Valdoviño, un dos concellos de Sí, Galicia, señor, sí. pois máis potentes Sí, contra sí. sur, pero que temos a suerte que temos a Praia de Patos, no que Eso. o estadio non hai nin que preparalo, nin, como decías ti, preparar a area, nada. Aí automáticamente nos aparece o estadio todos os días, e por lo tanto, sí, o surf é moi O a importante. Tobeira de tenis, o Club de Baloncesto de Nigrán do 88, teñen en Monteferro, aí hai trepada, el montañismo, alpinismo, teñen o fútbol, o Valmiñor, teñen o feminino que está xogando, teñen os xuvenis na máxima categoría, bueno, é Nigrán. E a Big Bay, esta gran bahía, que eu creo que é o grandísimo evento, non? Bueno, chámase Big Bay, pero realmente Big Bay. o donde máis kilómetros pasa é en Nigrán, increíble, nin en Vigo nin en Bayona. En Nigrán é do ten máis kilómetros ten, bueno, para nós tamén é un día especial, que ahora por desgracia levamos 2 anos non que non pode realizarse, pero claro, son miles e miles de deportistas que atravesan, entran por Priegue, salen pola ponte da Ramallosa, cara a Bayona, e por tanto é unha actividade O importante. presidente da petanca corre a Big Bay ou non? No. Me gusta verlo, pero correr... O alcalde sí, Porque porque usan a Championship para cronometrar os tempos na tela, que isto ten moita, desde logo, moitísima importancia. O alcalde sempre sube ao podio todos os anos. Bueno, que me dera estar no 48, bueno, no Cine Imperial cando veo Betty Davis por aquí ou Jorge Negrete, pero sobre todo Betty Davis. Alcalde, neste programa sempre hai sorpresas. Sempre hai sorpresas. E obviamente un servidor, si está en Nigrán e non nos sauda, non pode estar aquí, pero si está. Xurxo Otero, moi boas tardes. Hola, que tal? Boas tardes. Estamos en Nigrán, a Radio Galega, e Xurxo Otero tiña que estar no teléfono como fora, e como fose. Sei que faz un esforzo para estar por teléfono. Estiveches escoitando un pouco da historia do teu concello, algunhas cousas a mellor non sabías, e outras que quedarán que as sabes ti só. Hai moitas que non sei, a verdade, que creo que fixeche un bo estudo sobre Nigrán, porque hai cousas que me, bueno, pues gratamente sorprendido, de verdad. Pero, a ver, a rúa de Xurxo Otero, aquí ten que haber unha rúa de Xurxo Otero. Xa temos o pabillón, municipal, Bueno, chamase Xurxo Otero. A parte do pabillón tiña que haber unha rúa. Bueno, nada, falamos mañá en Xurxo. Xurxo, vas ter aquí unha rúa. Oye, Xurxo, xogas a petanca? No, non xogo a petanca. E por que non te... Xogo os bolos celtas. Ai, os bolos xogas? Espera, abrimos ya don Álvaro Costas. Don Álvaro, aí ten a Xurxo Otero. Pois ten esa posibilidad... Bueno, xogo, perdón, xogo. Bueno, practicas. Intento, exactamente. Vale. Eso de xogar, vale, sí, non se vaya a malentender. Vale. Don Álvaro Costas, pode invitalo aquí a Carrasca, que él non se perde para vir a Carrasca, supoño. Por suposto que non se vai a perder. Este é o centro neurálgico de Nigrán, o sitio máis bonito que ten Nigrán é esta, a Plaza da Carrasca. Seguro? Xurxo, seguro? Segurísimo, ademais. Pode ser. Senón que se informe. Nigrán, a verdad que eu creo que estamos nunha zona maravillosa e creo que, bueno, é un placer, un orgullo vivir neste pobo, porque, bueno, a xente encantadora e creo que temos de todo, o sea que... Aquí neste centro cultural se xunta moita xente que te conoce ben, a ti, bueno, aos grandes deportistas de Nigrán que pasaron polo mundo do deporte en general, e achigo, é unha pena que non conozcas este sitio. Non te molestamos máis, Xurxo, porque sabemos que se non ías estar hoxe aquí, que todo vaya ben. A unha cousa, a ver se compras un día a Casa Máscara de Galicia, o Pazo de Cadaval Urzaiz, que total apenas vale uns miles de euros, Xurxo Otero, vale? Estou aí, pero... Pa pasta que tes ti... Sí. Gracias, Xurxo, un abrazo. Un abrazo para todos. Desde Nigrán, desde Nigrán, vale? Hombre, eu sempre dicen que son de Nigrán. Podo contarlle unha anécdota. Mira, eu cando iba a Coruña, xa sabes que en Coruña, cando íbamos a xogar ali, cando decían, ese vigués, eu nunca me daba por aludido. Sorte no Alondras, que onde está o adestrador, Bouzas Arousa, Bouzas outra vez a Londras, e xa saben, 9 veces internacional, estivo no Mundial de Estados Unidos, estivo na Eurocopa do 96, Celta, Valencia, Betis, Atlético de Madrid, Elche, retirouse no 2005, que é don Jorge Otero, e este non se lle subiu a parra nada, don Álvaro, este sigue sendo a mesma persoa, se me dis, o mesmo tío que cando porque eu conozco con el desde pequeniño, desde que naceu, digo a nivel futbolístico. Adeus, Xurxo, boas
boas tardes, se non enrollámonos. Boas tardes, un abrazo grande. Saúdos cordiales. Gracias a Brodeiro e a Xurxo Otero, que é o vosso veciño, un nigranés. Grazas, Xurxiño, un abrazo. Gracias a vos. Un abrazo. Don Daniel Benavides, xefe de Servicio Municipal de Deportes da Xunta de Galicia na provincia de Pontevedra. No, que dixen? Xa o dixen mal, non? Municipal está aquí. Ai, por Dios, xefe de Servicio Provincial. No, como é? Xefe de Servicio Provincial. É, provincial. Claro que está aquí o municipal, pero vostede da Xunta. En Vigo, na casa... é que Daniel Benavides e Xosé Simón son testemunhos de cando falamos do programa da petanca. Daniel. Sí. Hai moito tempo. Como está a petanca pola provincia de Pontevedra? Bueno, pois como a maioría dos deportes, non? Pero, bueno, quero felicitar ao presidente da Federación que está aquí porque Álvaro, que tamén é un dos históricos neste club, pois creo que hai un antes e un despois da presencia do presidente. Bueno, tuvo que actuar e entrar nunha situación complicada e que ahora mismo, bueno, pois xa está descomprobando, é dicir, que aquí pois a apreciación e o control que ten, pois e a cantidad de socios, Sí, e digamos que os que podemos tamén, é dicir, é un presidente dos poucos presidentes que tamén practica a un nivel moi alto, é dicir, a prioridade un nivel alto, é dicir, sempre queda por ao final, sabes, sempre queda por ao final e sempre fai porque esa labor que decías ti con ese calificativo que non vou reproducir, pois ele sempre o que fai esta xogada. Sí, don Álvaro, pero ten que vir con Vivir Deportivo para descubriren que vostedes son veciños. Iso. Manda narices. Manda narices de Valladares. Bueno, a ver, Matamá, Valladares, eu aí líome un pouco, pero son veciños, non? Matamá, Valladares, pero na extrema mismo. Na extrema mismo. É dicir, veciños, sin coñecérense. Pero fíxate que, remontándonos atrás, nosas aboas, pois tuveron moito convivir. É dicir, moito convivir. Fíxate, tío, que fai Convivir Deportivo. Por certo, tamén estaba o alcalde, e agora imos saudar a Amelia Valverde, que é Hola, Amelia, que tal? Hola, buenas tardes. É a secretaria Hola, como estás, Amelia? Ben. Gracias por todo. Eres das persoas máis humildes, cariñosas, educadas e respetuosas que un tratou en todos os Convivir Deportivo que levo. É o que hai. Se non, non o diríamos. Vai parando. E por fin, as horas de traballo que levas e pasas aquí e sigues xogando a petanca, ainda que, bueno, vives en Bayona. Pero, bueno, perdoamos, non? Hombre, non queda outra. Pero o teu sitio é a Carrasca. Sí. Canto tempo levas aquí na Carrasca? Aquí? Toda a miña vida. Toda a vida? Prácticamente. Desde que naceches? Eu empecé con 14 anos a xogar a petanca. E eres a secretaria? No, a secretaria entré no 2008. No 2008. Dicíamos, aproveitamos, Daniel, o señor Benavides, o alcalde o señor Costas, o alcalde, o señor Simóis, o presidente, e o alcalde de Nigrán, o señor González, que en setembro, que vai pasar en setembro, señor Simóis? Bueno, pues está proyectado o Campeonato de España de primeira categoría aquí no Concello de Nigrán. Señor Benavides, apoio total. Presidente, desde o minuto 1. Señor alcalde, apoio total. Desde o minuto 1 tamén. No, desde o 0. Iba a dicir o 0, pero non quero deixar mal a Benavides. Ese é o gran reto agora mesmo da Federación Galega de Petanca, Simóis, non? No, bueno, o reto é compartido xunto ca asociación, ca bolos da Carrasca, é que sin os bolos da Carrasca non facedes nada. E que, quero dicir, que xa non estaba para este ano, xa estaba proyectado para setembro do ano pasado. Ajá. Xa, bueno, sí, claro, pero bueno, maio, al final quedáramos en maio. Pero xa o íamos a facer, pero non puidemos, que claro, levamos unha paréntesis nas nosas vidas que é o que hai. E entonces, bueno, a ver si por fin podemos finalmente llevar a cabo ese campeonato. Viramos a ver moi ben para recuperar máis participación. Don Álvaro, cantos socios están agora mesmo neste centro? Entre 160 e 180. Deben ter aquí cada festa. Ou debían tela, non? Sí. Tanto empezando por huevos como por marisco. Aproveita que están as institucións para que lle poñan o ascensor. Niso estamos. Sí, niso estamos. Niso estamos, a ver. Amelia, digo que
fomentar que recuperedes máis licencias. Como ves por aquí agora mesmo o interese na xente nova na petanca e incluso nos birros, nos bolos? Na xente nova na petanca, nada. Nada? Nada. Pois eles o perden, non? Pois sí. A verdade é que non queren, non teñen, bueno, vamos ao colegio, pero nada, nadie se anima. Nadie se anima? Ali teñen moita ilusión, pero despois se lle propoñemos de viren aquí ao club, a nada. Os pais non queren. Además tedes aí os campos aí pegadiños. Sí. E incluso se chove, bueno, porque o centro realmente está maravilloso. Hai moita historia neste centro. Moita. Hai algunha anécdota que podas contar? Puf. Veña, va, rápido. Así como no cine de Imperial veo Betty Davis, entonces Jorge Negrete, aquí que? Hombre, aquí ahora non se me ocurre ninguna, pero sí que hai anécdotas moitas. Miro Pereira, que vi por aí. Sí. Miro Pereira, é verdad, que veu gravar aquí unha película, ¿no? A Praia dos Afogados. A Praia dos Afogados, sí, señor. Señor de Valladares, vostede sabía ou non, no? O de Miro Pereira? No. E o alcalde tampouco sabía ou non? O alcalde? Sí, o alcalde estaba. Ainda fai pouco, non estaba presente, pero fai pouco ainda miramos a película e salía de fondo. Mirarona, non? Aquí non ven nada, todo miran. Aquí solo miramos. Aquí solo miran. Claro, miramos bastante. Bueno, anécdota que podemos contar ese día e que facía un calor e tiñamos que estar como se fuera de inverno. Inverno. Estamos rematando. Nos pasámoslo ben, non sei o inte, non sei vostedes, pero o tempo acabase. Xa vai unha hora. Parece que comezamos, pero queremos rematar do que un topou. Señor alcalde, falo iso como historiador, a mellor definición que un topou non quere decir que sexa mellor, ni moitísimo menos, eso, pero cun un texto de Carlos Casares que sigue mantendo a súa casa aquí, e quen mellor define, bueno, non digo quen mellor, digo que é do máis bonito que topamos para pechar o programa. Señor Benavides, don Daniel, grazas por estar, hasta a próxima, e se todo sigue normal en setembro, habrá que facer outro programa da petanca aquí co Mundial ou con todo isto. Aí estaremos. E en Valladares temos que ir algún día mellor aí a algún tipo de fútbol raro que se practica, ou non? Bueno, estamos dispostos a todo. Esta provincia sabes que está non sabes xo, se lle facemos caso non saímos da provincia de Pontevedra. Este é o que hai. Alcalde, moitas grazas. Vale, Daniel, moitísimas grazas. Amelia, moitísimas grazas, porque queremos que remate evidentemente o presidente da Federación Galega de Petanca, porque era o obxecto do programa, e antes cederlle tamén a palabra a don Álvaro Costas, por si nos quere decir algo máis. Don Álvaro, foi un placer coñecelo e que nos atendera como nos atendeu. Bueno, agora xa nos coñecemos e xa seguiremos. Moi ben. Moitas grazas. Foi un placer para nós que os estemos aquí todos reunidos. Apenas xa non foi a velo feito aí un ano, pero bueno, as circunstancias son o que mandan, entonces, pues mira, chegar a facelo era a nosa ilusión e a vosa tamén. Por suposto. Entonces, pues mira, gracias por todo, as entidades, o alcalde, o concelleiro de Xunta, ao presidente da Xefe Federación. de Servizo Provincial de Deportes, agora deixámoslo ben. E a seleccionadora galega de petanca. Exactamente, verdad, Amelia, perdón. Exactamente, a seleccionadora galega de petanca. Presidente, 30 segundos. Rematamos, don Xosé Lois Simois. Programa feito por fin. Sí, por fin. Despois ya desde decembro do 2019 que empezamos a falar para levar a cabo este programa. Pois imos rematar con música indie, porque sabedes que Iván Ferreiro, ¿no? E os Piratas. Co texto que mellor define, de aí sacamos o titular. Non sei se vos gustou ou non vos gustou, en todo caso o texto, e con isto rematamos. Nigrán é máis que o seu mar e as súas praias. Incluso se pode dicir que o mar e as praias necesitan dos montes e os outeiros para seren contemplados en todo o seu esplendor. Eso saben o ben as persoas que se teñen aventurado a ir cara ao interior, ou as que simplemente ascenden ata as alturas amables de Monteferro, desde onde se poden gozar de vistas grandiosas, cadros divinos pintados por Deus para disfrute de todos. Carlos Casares, con Iván Ferreiro, no seu día nos Piratas, agora xa o saben, a nivel individual, un auténtico monstro desto da música. Poñemos o punto final a este convivir deportivo. Grazas a todas e a todos. Xa saben, Galicia, próximo sábado, noutro sitio, noutro lugar, con outra modalidade deportiva. Ata daquela, saúdos cordiais, boas tardes, adeus.